se os dará. Bueno, vamos a tocar una despedida, ¿verdad? Siempre me da igual, bueno. Vamos a despedirnos entonces, desde luego, a mellor maneira de despedirse un artista é así, desta maneira, non? A próxima vez que subamos aquí teremos constatado que o traballo que vamos preparando durante todo o ano é válido. Así que moitas gracias, a verdade, de corazón, por esa ovación. Se aguantaxedes todo o tempo é porque a cousa non sonou mal de todo. Así que eu o único que desexo é que, como dicía Carlos, que isto dure moitos anos, que haxa moitas máis 1000 primaveras, que dicía o poeta, e vamos a despedirnos con uns temas que nos chamamos Cantos de Marea, porque son dúas pezas que teñen letra. Unha é esa de la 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 la, todo o mundo conoce, e outra é un poquinho máis movida, así, se queredes cantada, pois con esto despedímonos, se queredes bailar, sería todavía mellor. Así que hasta outra procedura, que diría o gaiteiro de Soutelo, e xa nos veremos se vos queredes. Gracias de todo corazón. Hasta a próxima. Quero dicir a... Eu gaiteiro que ten a gaita máis grande, quero dicir.